fenda de xénero ao volante é cada vez máis estreita. A ninguén lle parece raro xa ver unha muller conducir, pero aínda non hai tanto, estaba mal visto. Esta imaxe que están vendo é de 1904, hai escasos 100 anos, e a muller que ven nela é a escritora galega Emilia Pardo Bazán. Sí, ela foi a primeira muller que manexou un vehículo a motor, antes de que houbese probas para sacarse o permiso de conducir. Pero non foi ata o 1925 cando unha leonesa se converteu na primeira muller en ter un carné de conducir. Aínda que o normal é que os cambios sociais vayan por diante dos xudiciais, neste ámbito foi todo o contrario. As mulleres podían conducir legalmente, pero non estaba aceptado socialmente e medraron tópicos que perduraron no tempo. Seguro que vos tamén escoitastes o de conduces como a unha muller ou muller ao volante, perigo constante. Neste campo xogou un papel crucial a publicidade. Era común ver na época anuncios sexistas. Un dos máis coñecidos é este, coa figura dunha muller no centro conducindo para dar a ver que ese coche é tan sinxelo de conducir que ata ela pode facelo. Os tempos avanzaron, pero aínda nas últimas décadas vemos anuncios que alimentan o estereotipo de que é o home o único que pode interesarse pola condución. Por iso, é importante lembrar as pioneiras, saber que hoxe, por sorte, millóns de mulleres conducen a diario grazas a que houbo unha muller que percorreu as vías e abriu camiño para todas. Pois sí, grazas a esas pioneiras estamos as demais ao volante dun vehículo e o certo é que así o din as cifras, non? Ahora conducimos a moreas. Sí, en España, segundo datos da Dirección Xeral de Tráfico, hai en total 28 millóns de persoas con permiso de conducir, 54% homes e 46% mulleres. En Galicia a tendencia é semellante, 55% homes e 45% mulleres condutoras. Avanzamos cara a unha paridade progresiva, aínda sen alcanzala, pero co carné deixando de ser un indicador masculino. Por idades, a igualdade é prácticamente total entre os 18 e os 30 anos, mentres que a fenda se concentra pois nas xeracións maiores, onde o acceso das mulleres ao carné foi históricamente menor. Pero hoxe estamos cunha pioneira, Amalia, 95 anos, primeira veciña de Ribeira en sacar o carné hai máis de 60 anos. O que dirán nunca foi con ela, Padín. Pois claro que nunca foi con ela o que dirán. Bernardo, mirade pa aquí a que voltiña máis guapa que acabo de dar eu con Amalia, porque hai xente que pasa a historia sin facer ruido e outros como Amalia que van abrindo camiño. Nos viñemos aquí hasta Ribeira. Ollo, compañeiros, que vos presento para toda Galicia, nada máis e nada menos que a auténtica Amalia Freire, 95 anazos. Amalia, que maravilla, que guapísima que estás, Que? Pega chorrisa, lo? Estás como de 60. Pero eu síntome como de 70, que non me sinto como de 95. Porque ti cantos anos levas co carné? Eu moitos anos, pero agora xa deixei, agora eu vivo en Vinidor. Mira, porque hai que vivir a vida, entendes? Ti abriches camiño porque ti sacaches o carné con 29 anos, daquela as mulleres non sacaban o carné. Non sacaba nadie. Ti, a primeira muller de Ribeira, en sacar o carné. Era eu sola na autoescola no Milladoiro, que había unha autoescola, era eu sola de mulleres, todos eran homes. E que dicía a xente cando te vía a ti co carné? Pois non decía nada. Claro, porque daquela era raro, non que unha muller sacara o carné. Ti abriches camiño para todas as que viñamos detrás. Sí. Eu sempre fun adelantada nos escotes, en todo, que iba cando a miña nena tiña, a miña filla tiña 4 anos, íbamos en Santiago, que eu vivía en Santiago, e iba pola calle e dicían, moito miran pa ti, e que levaba un vestido con un escote así, e Espera un momento, pero xa non era daquela, era ahora, Diago, ti dalle un planazo aquí, pero mira pa aquí, mira que lucazo, dalle unha reviravolta aí, Amalia, dalle unha reviravolta, enséñalle un look a toda Galicia, pero mira pa aí hasta na cabeza, isto é ter clase. Canto nos queda por aprender, Amalia? Sí, pero a xente, agora xa é diferente, que agora xa a xente... Porque, escoita, ti daquela, as túas amigas tiñan que ir onde os maridos as levaban, non? Claro, e o meu marido tiña que ir a onde o levara eu. Ala, apunta aí, bichedes, claro, porque el non tiña carné. Claro. Despois sacou, non? Que o fixen sacar. Pero vamos, que ti onde ibas, a xente quedaba falando e ti escoitábalo, non? Sí. E ti ora non sintes orgullo de ser, ollo, toda unha pioneira aquí en Ribeira en sacar o carné de conducir?
Eu non sei nada, porque eu paso de todo. Son unha persona que non me importa o que dirán. Canto temos que aprender, Amalia. Compañeiros, quedo aquí con Amalia. Amalia, moitísimas grazas por atendernos. Vou quedar aquí disfrutando porque estou con toda unha pioneira de Galicia. Quedo aquí con Amalia Freire en Ribeira. Bicos grandes, mándolle un bico aí a Galicia. Bicos!